Como se duns Xogos Olímpicos se tratase, arrancou esta tarde en Pontevedra o ITU Multisport Festival. Todo o mundo auguraba unha gran festa do deporte, e así o foi. Centos de deportistas percorreron o centro da cidade nun desfile inaugural que rematou na Praza de España. Alí esperáballes unha gran cerimonia que demostrou a unión de todos os cidadáns na organización deste evento deportivo. Medio millar de persoas rodearon o escenario por onde foron subindo diferentes autoridades. O presidente da Federación Española de Triatlón, José Hidalgo Martín, foi o primeiro en agradecer a toda Pontevedra a actividade xerada para esta celebración. Queríamos entre todos, instituciones, federaciones galega, española e internacional, ofrecer una experiencia inolvidable, antes, durante y después de cada día de competición. Ser capaces de innovar y dejar a Pontevedra en vuestro recuerdo como algo inolvidable y que fuera un referente y un ejemplo en el que se miren futuros organizadores. Cada campeonato, cada jornada en esta ciudad tiene que ser algo especial y para recordar. Carmela Silva tamén dedicou unhas palabras á organización e ata se arrancou a falar en inglés. Welcome to Rías Baixas. Welcome to Pontevedra. Here in Rías Baixas, in Pontevedra, the sun, the rain, the food, the wine, the heritage, the culture are wonderful. I invite you to enjoy our land. Good World Championship and be happy. O vicepresidente da Xunta, o alcalde de Pontevedra, a presidenta da Federación Internacional de Triatlón e a triatleta Saleta Castro mostráronse tamén moi ilusionados e orgullosos con este evento que situará a cidade no mapa internacional do deporte. Sen duda este é un dos máis importantes eventos deportivos que se teñen organizado nunca en Galicia e, polo tanto, debemos aproveitar para, ademais de todo o que supón no plano deportivo, poñer en valor todo o que temos, a nosa natureza e a nosa capacidade e demostrala de organizar citas desta categoría. Cando chegades para correr perto do río ou polo centro histórico, xa sodes cidadáns e cidadás de Pontevedra. Esta é a vosa casa estes días e somentes desexamos que vos sintades aquí moi felices, participando nunha competición brillante e gozando dunha cidade amable e cariñosa. A organización quería que este acto fose para recordar e por iso tampouco faltou o espectáculo. Pablo Méndez Performance, os de Algures e o Ballet das Rías Baixas foron os encargados de dar dinamismo, diversión e música a todos os asistentes. Este é só o arranque dunha semana que estará chea de deporte e de moita festa.